Como é tradición, o programa da Semana Santa que organiza a Irmandade do Cristo da Misericordia arrancará o sábado 5 de abril, coa entrega das medallas aos novos confrades e a lectura do pregón, este ano a cargo de Monseñor Francisco Froján, traballador na Secretaría de Estado do Vaticano. O encargado do pregón deste ano é Monseñor Francisco Xavier Froján Madero, natural de Caldas de Reis, leva xa desde o ano 2000 na Santa Sede, traballando na Secretaría de Estado na Santa Sede no Vaticano. Este ano farán casi 25 anos, pola veciñanza e aproveitando que estaba este período por aquí cerca, invitamos para que viñera a presidir tamén este acto, e der o pregón da Semana Santa de Boiro. Os actos religiosos continuarán co triduo na honra da Virxe das Dores os días 9 e 10 de abril, o día 13 coa bendición de Ramos no Cruceiro do Bao e o día 16 coa celebración do Mércores Santo e posterior procesión da Nosa Señora da Piedade, que será ademais unha das principais novidades deste ano, o non poder saír o paso pasado ano debido ao mal tempo. Esperamos que poida salir a imaxe da Piedade, que se bendixo o ano pasado, pero por problemas meteorolóxicos non pudo procesionar. Esperamos que este ano, xa que choveu todo estas semanas atrás, esperemos que a Semana Santa a teñamos tamén con bo tempo que acompañe para tamén solenizar e vivir tamén mellor esta Semana Santa aquí no noso concello de Boiro. Os actos seguirán coa Misa da Cea de Cristo e posteriormente coa procesión do Ece Homo, o Xoves Santo, e a Paixón de Cristo e o Santo Enterro o Venres. A vixilia pascual do sábado e a misa de Pascua o domingo de Resurrección pecharán as celebracións litúrxicas. O Concello agradeceu o importante labor realizado pola Irmandade do Cristo da Misericordia para a organización dun programa tan completo para esta Semana Santa, no que convidan a participar. Invitamos a todo o mundo a participar desta Semana Santa porque, ademais, cada ano os pasos da procesión están máis elaborados, están máis cuidados e cunha rigurosidade de traballo de todos os membros que fai que teñamos esas procesións maravillosas polas calles ou rúas do noso concello.